Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante. Para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A ameaza dos cambios na política arancelaria dos Estados Unidos continúa centrando a atención da clase política española e hoxe o líder do Partido Popular a nivel estatal volveu poñer o foco no sector vitivinícola. Alberto Núñez Feijóo visitou esta mañá a adega Meañes a Paco e Lola. Esta adega é unha adega que vimos nacer, fai, insisto, tan só 20 anos, unha adega que acreditou con outras a capacidade para traspasar fronteiras, a capacidade para instalarse nos manteis dos mellores restaurantes do mundo. É unha acreditación da aposta pola calidade do viño galego e dunha forma especial pola calidade da denominación de orixe Rías Baixas, que sin dúbida é a denominación con máis capacidade de exportación que ten Galicia para o resto do mundo. En momentos de incerteza como os que estamos a atravesar, entendemos que isto non é unha visita calquera, senón que é un apoio decidido a ter que realizar unha serie de compromisos, unha serie de colaboracións para atender todos os momentos indecisos que nos van a aparecer. Necesitamos a colaboración de todos, necesitamos o compromiso de todos e, sobre todo, o que necesitamos é unha visión conxunta de futuro. Por tanto, desde aquí, desde Paco e Lola, o que queremos é... Por tanto, desde aquí, desde Paco e Lola, o que queremos é agradecer o respaldo que nos brindades. A verdade é que, últimamente, todos os poderes públicos ou representantes públicos nos están respaldando. E nós o que queremos decir é que agradecemos ese respaldo e, ao mesmo tempo, reafirmamos o noso compromiso coa calidade, coa sostenibilidade, coa internacionalización dos nosos viños e, ao mesmo tempo, o sentimento de orgullo de pertenecer á denominación de orixe Rías Baixas. Para Núñez Feijóo, a guerra comercial aberta pola administración Trump é un inmenso erro, unha decisión que, segundo o líder popular, prexudicará a toda a sociedade. Nos pensamos que é un inmenso erro, que a administración norteamericana se equivoca e que, por tanto, non podemos ser equidistantes ante unha equivocación de un país amigo, como é os Estados Unidos de Norteamérica, pero con unha decisión profundamente equivocada, profundamente injusta, que perxudica a todos e que non beneficia a ninguén. Perxudica aos traballadores das empresas que exportan. Perxudica a propia viabilidade da empresa. Perxudica aos consumidores que teñen que facer fronte a un incremento do prezo. E perxudica aos países que rompen esas relacións de prosperidade e de
boa veciñanza a través do libre comercio, a través do comercio mundial. Ante esta situación, o Partido Popular lanza a súa proposta que pretende ir un paso máis aló no estreitamento das relacións comerciais entre Estados Unidos e a Unión Europea. A proposta que lanzamos desde o primeiro instante é non só non poñer aranceis, senón facer un tratado de libre comercio cos Estados Unidos de Norteamérica. Que a Unión Europea e os Estados Unidos de Norteamérica disminuyan calquer tipo de arancel, que fagamos un mercado o maior do mundo sin aranceis, sin impostos, e que podamos, en definitiva, mellorar a prosperidade dos nosos países, a prosperidade das empresas, en definitiva, a vida dos traballadores, é dicir, dos cidadáns. Esa é unha proposta moi respaldada pola nosa propia ideoloxía, pola nosa propia antecedentes, que defendimos a Unión Europea e que vamos a seguir defendendo agora e para sempre. De feito, Alberto Núñez Feijóo puxo en valor a alianza que asegurou sempre existiu entre Estados Unidos e a Unión Europea en xeral e con España en particular. Estados Unidos e España teñen unha relación de cercanía e de alianza igual que o conxunto da Unión Europea desde fai máis de 100 anos. Finalizadas as guerras mundiais europeas, Estados Unidos foi o noso principal aliado e ten que seguir sendo o noso principal aliado porque son culturas democráticas, culturas occidentais, culturas de libre empresa e culturas de libre comercio. Non entendemos, en consecuencia, a decisión da Administración norteamericana e esperamos e desexamos que eso vaya quedando nas próximas semanas, nos próximos 90 días, nun mal recordo e que podamos abrir unha ventana de oportunidade e unha ventana de libre comercio. A relación comercial entre a Unión Europea e Estados Unidos é a maior relación comercial do mundo. A facturación entre os dous, no caso de Estados Unidos, nación, e no caso da Unión Europea, as 27 Estados membros, é a relación comercial máis importante do mundo. En consecuencia, eso non pode quebrarse por unha decisión precipitada, pouco meditada e inxusta. Ademais, o líder da oposición aproveitou o acto meaño para anunciar unha proposta que o PP levou ao Congreso. Trátase dun plan integral para mellorar, dixo, a competitividade da economía española. A competitividade da nosa economía pasa, sin ninguna dúbida, por políticas enerxéticas, por políticas fiscais e por políticas de innovación. E por iso vamos a presentar hoxe mesmo
unha proposición no Congreso dos Diputados para aprobar un plan de competitividade da economía española, que pasa por unha política industrial, por unha política enerxética e por unha política fiscal que busque fundamentalmente la competitividad de nuestras empresas, que busque ayudar a las exportaciones y a las empresas que exportan, que busque rebajar los precios de la energía y que busque el crecimiento económico sano de la economía española. O tempo reclamou o Goberno Central a toma de máis medidas para axudar as empresas a afrontar a problemática que se pode abrir de consolidarse os aranceis estadounidenses. La denominación de origen Rías Baixas, el 17% de su producción la exporta a Estados Unidos de Norteamérica. Y tenemos que tener propuestas concretas ante esa eventualidad. Si los aranceles no bajan, si los aranceles se consolidan, debemos de buscar un alivio fiscal en las cuotas de la seguridad social y en los impuestos de aquellas empresas cuyo porcentaje de facturación ocupa una parte importante las exportaciones a Estados Unidos. Y debemos de dotar de un plan nacional de fondos para las empresas exportadoras que se nutre con los ingresos de los aranceles que nosotros, en su caso, replicaríamos a los Estados Unidos. Estas son propuestas concretas. Y estas son propuestas que solucionan problemas concretos. Lo demás simplemente es hablar de si usted tiene un problema, pide usted un crédito. No. Si usted tiene un problema, vamos a ayudarle para resolver ese problema mientras no abre mercados exteriores alternativos. Mais implicación foi tamén o que reclamou o presidente da Xunta de Galicia. Alfonso Rueda destacou a medida anunciada a semana pasada polo Goberno autonómico, que pasa por poñer a disposición das adegas unha liña de 50 millóns de euros para préstamos flexibles. Pero, segundo o líder autonómico, é necesario que España e Europa tomen decisións. Pero é moi importante que, como presidente do Partido Popular de España, este aquí, nesta bodega. Podía haber outras, pero creo que esta expresa perfectamente o que queremos transmitir, esa Galicia calidade que se foi expandendo polo mundo, que colleu con moito esforzo e a base de facer as cousas ben un lugar privilexiado. Batimos un récord de exportacións o ano pasado e o viño ten que ver moito con eso, non só en cantidade e en facturación, que é moi apreciable, senón tamén, sobre todo, en imaxe do ben que se fan aquí as cousas e de conquistar mercados que non hai moito tempo eran impensables. E que conten con nosotros, pero con nós, pero tamén, por suposto, isto non se pode facer só dende Galicia. Necesitamos a implicación do Estado, unha implicación moito maior do que está tendo. Necesitamos a implicación e a coordinación con Europa, que nestes momentos ten que ser moito máis Europa que nunca, e defender os que desde cada recuncho, como é neste caso, este recuncho noroeste, estaban facendo as cousas fantásticamente e non merecen que, por circunstancias que nada teñen que ver con eles, todo isto se pare, ao contrario, que vaya para adiante. A Consellería do Medio Rural, a través da Axencia Galega da Calidade Alimentaria, lanza o primeiro curso de formación en liña de especialista en viños de Galicia. Trátase dunha iniciativa impulsada de acordo con DIP-W7 e que constitúe un innovador programa de formación en liña destinado á promoción e ao coñecemento dos viños da nosa comunidade. Así, este curso, dirixido tanto a profesionais do sector vitivinícola como a afeccionados, busca chegar á riqueza e diversidade dos viños amparados pola calidade diferenciada que outorgan as denominacións de orixe e as indicacións xeográficas protegidas e coñecidas en Galicia. A través dunha plataforma digital accesible na seguinte ligazón, online.galicia.wine, os participantes poderán afondar en aspectos claves como as variedades autóctonas, solos, clima, historia, técnicas de elaboración tradicionais e modernas, así como as tendencias de mercado. Esta plataforma foi creada por Galicia Wine Academy, escola referente en formación e cultura do viño en Galicia e centro autorizado para impartir cualificacións internacionais como a Wine and Spirit Education Trust, o maior proveedor mundial de cualificacións formativas en viños dende o ano 2018. Na súa posta en marcha tivo un papel protagonista Jorge Vila, fundador e director da Galicia Wine Academy. A través desta plataforma en liña ofrécense 2 cursos, un de carácter gratuito de introdución aos viños de Galicia e un programa de especialización
especialista en viños de Galicia, moito máis completo e dirixido a profesionais e amantes do viño. Esta formación inclúe clases en vídeo gravadas nas principais zonas vitivinícolas de Galicia e coa participación de algúns dos máis recoñecidos expertos, material digital complementario con entrevistas e reportaxes exclusivas, adestramento en técnicas de cata profesional e un enfoque práctico e accesible, tanto para afeccionados como para profesionais. Ademais, próximamente estará disponible tamén a versión en inglés de ambos cursos para facilitar así o acceso ao maior número posible de interesados. Dende 2017, Galicia Wine Academy formou máis de 2.000 estudantes na nosa comunidade en outros puntos de España, combinando formacións propias e certificacións internacionais W7. Con este novo campus en liña reforza a súa vocación por achegar a cultura do viño galego a todo o mundo, nun momento en que o e-learning crece un 7% anual en Europa e a demanda de especialización en viños de diferentes territorios é cada vez maior no ámbito profesional. Galicia é unha das zonas produtoras de viño máis singulares de Europa e os seus viños levan anos xerando un gran interese no ámbito internacional entre profesionais e expertos que demandan poder afondar no coñecemento das nosas particulares comarcas vitivinícolas. O viño é un dos grandes sinais de identidade de Galicia e non só pola súa importancia como actividade económica en si mesma, senón por cultura, historia e tradición. Con esta formación, a Xunta quere contribuir a facilitar o acceso a un coñecemento rigoroso e actualizado sobre os viños amparados por marcas de calidade diferenciada en Galicia, fomentando a súa valoración tanto dentro como fora da nosa comunidade. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A Consellería do Medio Rural convocou as axudas pro apoio á cooperación en actividades de información e promoción dos produtos agroalimentarios galegos acollidos a réximes de calidade realizadas por grupos de produtores, dotadas con 3 millóns de euros neste 2025, dos cales 2 millóns son para a presente anualidade e o millón restante pro 2026. Estas achegas concedidas ao abeiro do Plan Estratégico da Política Agraria Común 23-27 teñen como posibles beneficiarios os consellos reguladores e outras agrupacións nas que participan produtores, entendidos como tales os titulares de explotacións agrarias e os das instalacións de transformación de alimentos galegos acollidos aos diferentes réximes de calidade, isto é, denominacións de orixe protexidas, indicacións xeográficas protexidas, produtos ecolóxicos ou de artesanía alimentaria. Serán subvencionables as actividades destas agrupacións amarcadas en proxectos de cooperación dirixidos a inducir o consumidor a adquirir produtos incluídos no marco de réximes de calidade. En particular, serán aquelas que se realicen no marco de accións promocionais, publicitarias ou de información e difusión dos requisitos técnicos do réxime de calidade e coñecementos científicos relacionados con el. Ademais, tamén se ten en conta a organización de misións comerciais directas ou inversas, a elaboración de plans estratégicos, estudos técnicos de mercado, de concepción e a creación de produtos dentro do marco definido no prego de condicións de cada réxime, así como a preparación de material divulgativo e de promoción. Por último, inclúense accións dirixidas á organización, patrocinio e ou a participación en foros, intercambio de coñecemento entre empresas, concursos, exhibicións, exposicións, feiras, visitas educativas e outros eventos. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. O
O CSIC investiga mecanismos alternativos para evitar o uso de herbicidas nos viñedos. Así, o grupo operativo Agri-Robenat, impulsado polo propio centro, iniciou os ensaios a pé de campo para conservar a cuberta vexetal e o mantemento da biodiversidade. Con este obxectivo introduciron ovellas sometidas a un proceso de aversión inducida a estes cultivos. De xeito paralelo, estáse a investigar sobre outro método, o uso dun robot segador teledirixido. Segundo explican dende o CSIC, sobre esta experiencia piloto posta en marcha na Ribeira Sacra, ambos sistemas permiten conservar a cuberta vexetal nas parcelas agrícolas, previndo a erosión do solo. Finalizadas as probas en campo, a intención é comparar as vantaxes de cada un dos métodos. A aversión inducida ao viñedo faise co obxectivo de que as ovellas non se alimenten coas plantas cultivadas e só coman a flora que cubre o solo. Ademais, dende o CSIC apuntan que este método conta con todas as garantías de benestar e saúde animal. Foi desenvolvido por un grupo da Universidade Autónoma de Barcelona. A intención é levar o estudo máis aló. Próximamente realizarase un análise sobre a calidade do leite producido por estas ovellas, coa fin de analizar se o control da alimentación e o pastoreo en parcelas de vide ten un impacto directo na súa composición e sabor. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante. Para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición.